O Grupo Provincial Socialista levará unha moción ao pleno deste mes na Deputación na que pedimos que se adopte unha posición institucional ante a tramitación parlamentaria do anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia. O déficit estrutural do municipalismo ourensán non é novo. O Fondo de Cooperación Local permanece congelado no seu importe nominal desde o ano 2010, unha cifra de 102,9 millóns de euros, que non se actualizou mala que o IPC incrementouse. A Deputación de Ourense presentou alegacións ao anteproxecto durante o trámite de participación pública, onde recoñeceu expresamente a insuficiencia do Fondo de Cooperación Local e o problema existente coas competencias impropias. As mesmas alegacións presentadas pola Corporación Provincial tamén propuxeron reducir do 20% ao 10% a obriga que o propio anteproxecto da Xunta establece para a Deputación de destinar fondos propios á cooperación municipal. O resultado é unha contradición aritmética. O PP pide ao Goberno autonómico que destine máis aos concellos e, ao mesmo tempo, propón que a Deputación destine a mitade do mínimo que prevé a lei. Ante esta situación, instamos a Deputación a que defenda o mantemento do limiar mínimo do 20% dos recursos ordinarios como obriga das Deputacións provinciales de destinar fondos propios á cooperación municipal. E tamén, por suposto, pedimos que se reclame á Xunta o financiamento do 100% do custo real das competencias que a norma atribúe ás entidades locais.